o que pasou o ano pasado, pero o bordo da referencia estará con o homenaxe que se lle fará aos que loitaron contra o fogo ali na chaira do cima. Ahora vamos a ler o pregón. Dice: hoxe na ruta dos fornos do pobo de Celavente queremos deixar patente cos povos do noso contorno que nunca fomos adorno de ninguén, porque latente é noso sentir valente duro col pau de piorno, para dicirlle a quen se pense que os legales somos tolos en estas terras de Ourense que saben tirar os bolos, con nobleza dun castrense a cantiña e dos lobos e a presenza dun ausente que non vos deixa estar solos. Quero deixar ben sentado que non digo nada novo, xa que a grandeza dun pobo con todos os do seu lado é defender, codo a codo, o que nos foi regalado, aunque a maldade ten todo parece ben amañado. Ben quixera estar calado antes que ter que poñer un anaco dun pasado que fai pouco veunos ver, deixando todo arrasado, non sabendo